O Grupo Provincial do BNG presentará ao Pleno da Deputación o vindeiro venres unha moción solicitando a creación dun foro socioeconómico ourensán coa participación dos sectores empresariais, sindicatos, administracións públicas e universidade para elaborar un documento de propostas para a mellora da situación do mercado laboral da provincia de Ourense. Ainda que en algúns puntos non temos un déficit que se podía decir extremo, sí que estamos nunha situación, sobre todo, de avellentamento. Isto deriva en ter unhas pensións, un gran número de persoas perceptoras de pensións, pero unhas pensións moi baixas e que en moitos casos, como xa é conocido de todos, non vamos a describir aquí nada, mantén a moitas familias. Os nacionalistas resaltan o forte declive demográfico que padece a provincia e que implica unha importante incidencia directa no mercado de traballo. As mulleres son empleos moi feminizados que se mantén na provincia ao largo da historia, eu creo que dos últimos 20 ou 40 anos. As mulleres non entran en profesións dedicadas especialmente aos homens, non se piden conductoras, operarias de empresa de poucas, empresas industriales moi poucas e, bueno, pues, a fenda sigue aí.